trabajo. Sí. Díxome una cosa que deixoume un poquillo tolo, pero yo pienso que es verdad. Okay. Díxome que o instrumento te elixe a ti y no ti a él. Puede ser. No me caso es verdad. De feito, bueno, no me conocedes moitos de aquí. Os que me conocedes o os que me vexades máis aló, xa sabedes que son un pouco desastre. Sempre quixen estudiar no conservatorio música dende cativa, quero estudiar. Cando chegaba a preguntar ao conservatorio, pois xa era xaneiro, febreiro, decíanme, rapaza, isto non é unha tontería, tes que vir en setembro e apuntarte. Pois ben, cando me lembrei de facer todos eses trámites, tiña 11 anos, 12, e cando cheguei no conservatorio, piano, quero ser pianista, pianista, era o soño da miña vida, non, quedaba contrabaixo, como pili, clarinete e fagot. Eu pensaba no contrabaixo e pensaba que non podía cargar con él. O clarinete decía, e fagot, non sabía o que era. Pero non me así, fagot, dixen, ese pa min. E así foi. Non sei cantos de vos sabedes o que é un fagot, podedes levantar a man? Bueno, non está mal. Xa sabíades máis que eu. O chegar a clase foi así. Cheguei, hola, eu son Marina, veño tocar o fagot. O meu profesor xeñando humo. Despois de eso, pois, foi moi gracioso porque creo que gracias a eso seguí moito, moito tempo no mundo da música clásica. Quizás se te veras collido o contrabaixo ou o clarinete, quizás non, moito menos o piano, penso. Non sei por qué. Gracias a eso, pois, estamos hoxe aquí. Non sei se ti escolleute el ou escolliches ti. Bueno, non sei, pero o que me pasou foi que o meu avó era batería profesional. Entón, cando tiña 16 años, tiña hormonas locas e quería facer algunha cousa, entón pedinlle que me deixara a batería. E o que fixen foi convencelo que non quería deixámela. Entón, ao final, estudei coa batería, gustoume moitísimo a música, eu pensei, teño que traballar desto de algún xeito. Pero ao final cambiei a guitarra porque aínda que a batería ten a base da música que é o ritmo, a guitarra ten máis posibilidades melódicas e armónicas, entón. Pero claro, si quería traballar tamén, pensei que estudar nun conservatorio era unha boa idea, pero claro, guitarra eléctrica non existía aínda. Entonces o que fixen foi intentar atopar un sitio que houbera, que era en Barcelona. Ao final rematei en Coruña porque era como cambiaron o nome a Coruña, pois puxen a orde alfabética que daba primeiro. Entón, eu aprobei en Barcelona, pero non collín plaza. Pero pude mandar a miña nota para lá, entón trouxeronme para aquí, viñeu, enamoreime de Galicia, e claro, tiven a posibilidade de coñecer a moitísima xente no conservatorio. E iso, ti coñeciste a alguén ali? Ali coñecí moita xente, foi moi gracioso porque o instrumento que me escolleu a min, o que eu escolle a él, non o teño moi claro, levoume a Terra de Fran, levoume a Canarias. Estiven durante un ano estudiando, máis ou menos, non estudiei moito, verdade, non o vamos negar, estiven en Tenerife. Foi moi gracioso porque, bueno, coñecín a moita xente do mundo do clásico, e polas miñas primas, que tamén tiñan moito contacto ca música, cantan elas, pois un día chegamos a unha festa preciosa e maravillosa, cun patio canario increíble e cunha cantidade de músicos que non te daba cabeza, te explotaba. Foi un dos recordos máis bonitos que trouxen das Canarias conmigo. Foi a casualidade de que estaba aí unha das coristas do grupo, bueno, de Bonnie M, cantou ela unha canción, miña prima eu así, agarradas, chorando como dúas nenas, e foi un dos recordos que penso que xamais vou me olvidar del. E como é a cousa que Fran nese momento vivía en Canarias, vivía en Tenerife. E moito tempo despois, coñecímonos, estando el en Coruña. E como nos coñecimos, porque non me lembro moi ben, a verdade. Eu es que cando estaba ali non conhecía a moita xente, cheguei a Coruña, pero vos, sorprendiume moito como a xente era aberta tamén coa xente de fora, aínda que sexa xente desconocida. Entón, pensei que quería facer un proxecto que sexa pequenino para poder moverlo por moitos sitios e iso. Entón, bueno, a vida musical, coa xente, a parte social, na miña vida, ten moito que ver coas rastas. E non sei por qué, pero atopei unha rapaza no conservatorio que parecía moi simpática que teña unha rasta. Entón, eu preguntei a ela se cantaba. E díxome ela, non, eu non canto.
pero teño unha amiga que si canta moi ben e vouche presentar. Entón, así era amiga, que era compañeira e tocaba tamén o fagot. Elena. E presentou unos. Así foi a cousa. Empezamos nun bar, cobrando malamente, todo hai que decilo, xa que estamos aquí. Comezou o proxecto e, veña, bueno, iba ben, non? E foi como, mira, que casualidade, pois tires canario, ai, sí, que ben, pois eu estou ali, tal. Chegamos a facer, pois, unha unión de traballo e tamén, pois, de amizade, de compañerismo, porque estábamos os dous no conservatorio nese momento. O que é a vida, que un día falando moito tempo despois, dixenlle, Fran, ti sabes o recordo máis bonito que levo eu de Canarias? O día que a muller está naquel patio canario tan bonito, cantou, e Fran dixo, eu estaba nesa festa. Entón, para min eso, das cousas máis bonitas tamén que vivimos non los músicos, non? Que moitas veces é un lenguaxe que está por arriba das palabras, por enriba de moitas cousas, son emocións que nos unen. En ese momento foi como, psh, friends forever. Sí, foi moi gracioso, porque xa tiñamos esa amizade, esa conexión, ese traballo xuntos, pero para min foi algo que me uniu moito máis, e que penso que quizáis moitos dos que estamos aquí hoxe temos estado en concertos, ni siquiera nos coñecemos as caras, pero que seguramente se poñemos unha canción dese grupo, ou desa banda, desa orquesta, do que fora, causaría a mesma emoción en nós. E iso, para mí, é o máis grandioso que ten a música, e por iso síntome moi, moi, moi afortunada de coñecer ese lenguaxe e de poder traballalo e transmitilo. Non sei que máis podo dicir. Sí, non, pero eu sí quero dicir unha cousa, que a mí deixasme tolo, porque se non me recoñeciste como son eu, que son pequenino, ali en Canarias, tesme que ver a cara, mira. Sincero, calquera que me vexe agora vai me recoñecer, non polo guapo, pero bueno. Foi bastante sí, pero sí. Pero claro, tamén queríamos falar da parte económica da música, que é esa parte que parece difícil, non? Non que se chamo genios e que cobremos moito, porque non é a verdade, pero penso que para o desenvolvemento profesional na música ten que chegar non só a decisión que falamos antes de poñerlle o compromiso á música, darlle todo, como dixo Pedro Volta, ter toda a ilusión e sempre loitar hacia adiante, sino ten que pasar máis cousas que son as que atopas cando tes esa ilusión e traballas. Entón, coa parte económica, eu non xuntos tamén temos tocado na rúa e non pasa nada. Quero dicir, cando chegas a un punto que queres facer os teus ingresos exclusivamente do traballo da música, ainda que non se nos van caer os anillos por traballar noutra cousa, pero o que é o noso, pois, imos tocar a rúa, e podemos tocar ali tamén. Entón, para que chegue ese punto, eu penso que creciu algo, porque eu nunca quixen tocar na rúa, non me saía, eu pensaba que era como algo malo ou así, pero o que atopei é que era como un medo a poder expresar o que tiña que expresar coa música, e tiña que desenvolver unha parte que non tiña feita, porque cando chegas solo e vas tocar a rúa, cando tocas solo con sin máis instrumentos acompañantes, ou tes ti que acompañar unha voz, estás ti solo, pois tes que desenvolver unha parte de traballo na música en na que na rúa non tes outra posibilidade que sair para diante. Entón, nesa parte económica, eu penso que ter un pouco de humildade, sair da zona de confort tamén, axuda moito salir para adiante, e claro, cando xa te decides a dar o salto e tocar, aínda que sexa dese xeito, unha cosa que non querías facer, pois vas desenvolver moitas habilidades que de outro xeito non farías, claro. Sí, de feito, para min tocar na rúa é das cousas mellores que podemos facer os músicos, e dame moita rabia cando en moitas cidades, como antes estábamos comentando con algúns compañeiros, creo que en Santiago mesmo están tendo problemas agora por permisos e todo eso, por tocar na rúa. Resultame absurdo, é como a xente que quere borrar grafitis das calles, son obras de arte. Ti estás facendo algo, non estás pedindo nada a cambio. Simplemente das o teu arte, quen quera pararse a escoitarte e darche unha moneda, xa dá, bravo, senón, adiante, sabes, non estás... Non lle pides a ninguén. Non lle estás pedindo unha entrada a ninguén, nin lle estás dicindo, dame diñeiro, porque sí, ti estás ali, faz o teu traballo, unha maneira de ensayar, de desinhibirte, de expresarte, que tamén é moi importante. E para min é dos mellores escenarios que pode haber, sin desmerecer este e outros tantos, pero sí que é certo. E non sei, realmente somos moi afortunados por ser músicos, penso eu, porque
tamén vai moito co que dixo Xaime antes, Xaime Cortizo, que temos unha especie de ilusión e unha lenguaxe que é moi difícil de explicar, penso eu, se non tes ese sentimento por ela. Son moitas horas de traballo, moitas, moitas horas de carga lectiva, moitas. Eu lembro-me que cando estaba no instituto e rematando o grado medio, tiña libres os domingos pola tarde, pero era a muller máis feliz do mundo, porque estaba facendo o que me gustaba. E tiven sempre a sorte de que toda a xente que teño ao redor apoioume, eso é fantástico sempre. Viaxei moitísimo gracias á música. E ese sentimento que tes moitas veces cando estás tocando con alguén que fai pouco descubrín que se chama Mami la Pinata Pai, porque uns amigos que están estudiando en Holanda teñen un grupo e chamaronlle así, e foi como, non lle podía chamar Manolito e os outros, non, non. E que significa? Pois significa eso que non só en música, sino que moitas veces cando tes esa confianza, ese feeling con alguén, o miras e sen decir nin media palabra xa sabes o que está pensando e xa te adiantas o que vai facer ou o que vai pasar. É das sensacións máis guapas que tiven na miña vida, experimentar eso no escenario coa xente. Non sei, que sinto-me moi afortunada por ser músico e por poder vivir de elo. Penso que hai que traballar moito sen perder a ilusión. De feito, vou facer un pouco aí de reira, pero moitas veces cando estás traballando con estudiando en algunha academia ou que fora en algunha escola, hai xente ou hai situacións ou ocurren cosas que merman un pouco a túa ilusión. Ese foi o meu caso, por exemplo. Como eu vos decía, coñecín o Fagot, ese gran descoñecido, e pasei moitos anos da miña vida con él. Acabei tendo unha relación de amor-odio por circunstancias de perder a ilusión. Ata que chegou o punto que apareceu Fran, que non sabía que o coñecía, pero xa nos coñecíamos ou estábamos a mesma onda, e foi aí cando vin no tema de cantar unha saída para poder seguir estando no mundo da música e deixando un pouquiño de aire entre o clásico e eu, que estábamos un pouco enfrentados despois de tantos anos, un pouco queimado. E non sei, sempre hai salida, sempre hai que traballar moito, pero sen perder a ilusión. É super importante iso. Eu quero aproveitar tamén para falar do entorno académico, porque así das conexiones sociais que se fan. Eu agora onde estou traballando vin que ten fondos europeos para facer viveiros de empresas e iso, cando tiña que facer a charla pensei sobre elo, non? Entón, cal é o viveiro que fai ao músico, non? Un músico pode ser un empresario que vende o seu produto, non? Pode ser un artesano, que queira. Pero claro, o viveiro noso, eu penso, para min foi atopar entrar no conservatorio. Eu estou contentísimo de tomar esa decisión, porque ali coñecín moitísima xente, e todo isto que está a pasar, e todos os traballos, pero non só os traballos, sino na parte personal, o desenvolvemento coa xente, poder ter xente que compartir, amizades e iso, é desa parte, non? E hai moitísimas cosas, a parte do conservatorio. Estou a falar no conservatorio que estive en eu, que é o Conservatorio Superior de Coruña, pero coñezo que en Galiza hai moitísimos sitios que poden ser viveiro para o teu desenvolvemento personal, como pode ser o Seminario de Jazz de Pontevedra, pode ser a Escola Estudio de Santiago, pode ser, non só no ámbito privado, quero dicir, eu estou a falar do público, que é o que fun eu, pero tamén temos esos sitios, e tamén hai iniciativas privadas que se fan o arte directamente, como pode ser a Blue Devils, que suele tocar no Garufa. Eu coñezo que a xente se desenvolve aí profesionalmente, e eu penso que para min esos son os viveiros, non? Ainda que hai moitísimos outros en Galicia que ainda non coñecín, pero quero coñecelos. Entón, formar parte dele, coñecer aí a xente, traballar, coñecer e ter conexión emocional tamén coas persoas, a min dame todo. Entón, eso para min é importante para o desenvolvemento profesional, eso que digo, os viveiros pequeninos, pero... Pero aí está. E con eso, pois nada, simplemente pensamos que hai que traballar moito, sea cal sea o proxecto persoal que teñades. Tamén eso, o que falaba Pedro, o que falaba Xaime, o que falaron moitos dos ponentes de hoxe. É que non hai que perder nunca a ilusión, hai que traballar moitísimo, pero é que é fantástico despois o resultado. Se a min, cando entrei no conservatorio, dixen que non é ese instrumento, que non sei nin como se chama, me chegan a decir que hoxe estaría aquí falando para tanta xente e que tendría outras tantas experiencias que tiven fantásticas e outras non tan fantásticas, pero que fan o que
son hoxe, creo que a mí, a ti, a todos, pois é que non me teño arrepentido de nada. Así que, por min, podemos ir coa música a outra parte e... Eu solo quero dicir que non me fagan caso porque todo o que dicen é mentira. Eu estudei todo isto para non levantarme a 7 da mañán porque o músico non ten que levantarse así. E andar nos bares. Moitas gracias. Gracias.